En nombre das traballadoras e traballadores da xustiza galega, as destas camisetas azuis que se vían por todo o país, moitas grazas por o vosso apoio e solidaridade ca nosa loita. Loita polos nosos dereitos laborais e contra a prepotencia, intransixencia e manipulación do goberno do PP na persoa de Alfonso Rueda, que utilizou todos os medios posibles, sobre todo os de comunicación como a Voz de Galicia, para desacreditarnos, criminalizarnos e enfrontarnos á cidadanía. El mesmo desoindo o mandato parlamentar no que o seu propio grupo votou a favor dunha proposición para equipararnos co resto das comunidades autónomas do Estado. Loita na que na CIGA, como sempre, implicouse desde o principio, elevou un gran peso tanto nas mobilizacións como nas negociacións. Loita que comenzou hai xa máis de 6 meses cunha alianza das 7 organizacións sindicais con representación na xustiza, co lema non a discriminación na xustiza laboral na xustiza galega, en a que hoxe cumprimos 92 días de folga, acadando un seguimento durante moitos días superando 85%, e por riba do 75% despois de 60 días de folga. Fixemos toda clase de mobilizacións, concentracións nos centros de traballo das cidades e dos povos, caravanas de coches, almorzos solidarios, manifestación nas 7 grandes cidades do país. Enchemos por 3 veces as rúas de Compostela en outras tantas manifestacións nacionais. Pero por si non fora pouco loitar contra o goberno do PP, as traballadoras e traballadores da xustiza galega tivemos que facelo tamén contra a traizón e deslealdade de Comisións Obreiras, UGT, CESIF e USO, que negociaron as agachadas do resto do Comité de Folga, CIGA, CUT e STAG. E o que é máis grave, enganando as compañeiras e compañeiros e manténdonos en folga cando xa tiñan pechado un preacordo co conselleiro Rueda. A CIGA entende que os responsables da ruptura da unidade sindical e da fraqueza, por esa traizón, non tivo resultados agardados polos vendidos e polo Rueda, xa que as traballadoras e traballadores, dándolles unha lección de dignidade, rexeitaron o acordo por maioría nas urnas e decidiron continuar na folga ata acadar un acordo digno e sen xantaxes. A CIGA entende que os responsables da ruptura da unidade sindical e da fraqueza da folga en este momento foron as 4 centrais asinantes do preacordo coa Xunta. Quedaron completamente deslegitimadas o 27 de abril e UGT e Comisións empeoraron aínda máis a situación ao non recoñeceren os resultados e descolgarse da folga. Trasladar a negociación á mesa sectorial, alén de unha deslealdade, é unha fraude e un insulto aos traballadores e traballadoras que secundaron masivamente a protesta, especialmente vindo de 2 das organizacións sindicais convocantes da mesma. A CIGA actuou en todo momento con lealdade no Comité de Folga e de maneira respectuosa, coherente co mandato expresado nas urnas o 27 de abril, por moito que a Xunta, sindicatos vendidos e prensa subsidiada teimen en desacreditar os resultados e en criminalizar as persoas que defenderon ou non a ese preacordo. A mobilización quedou ferida pola traizón perpetrada polo sindicalismo de cúpulas, que negociou en segredo durante moito máis de mes e medio, a saber a cambio de que. E máis aínda cando os 2 socios que nos quedaban, CUT e STAG, decidiron este luns suspender a folga sine die sin consultarnos. Neste momento, para nós resulta imprescindible que unha persoa independente e imparcial como un árbitro achega as posturas de ambas partes, máximo cando a Xunta está máis enrocada que nunca, pois segue sen asumir os resultados da votación do 27 de abril, pese que o persoal invalidou o preacordo que atinxiran as agachadas a Xunta con USO, UGT, CESIF e Comisións. A CIGA expresou onte no Comité de Folga a súa oposición a interromper a folga sen condición previa e moito menos sine die. Entendemos que toda suspensión ou interrupción debe estar supeditada a que a Administración se aveña a negociar,
cousa que agora mesmo non ocorre. De aí que o noso sindicato entenda que a arbitraxe promovido o luns represente a mellor opción para pechar o conflicto o antes posible. Estendelo no tempo, hibernalo ou deixalo latente agravaría o desgaste anímico e físico do persoal. Consideramos complicado retomar a tensión movilizadora do persoal unha vez que este regrese ás oficinas. Tamén somos escépticos co grado de movilización que se poida acadar no futuro. Por iso, a CIGA emprazou onte os sindicatos presentes no Comité de Folga, USO, CUT e STAG, a aderírense ao laudo arbitral promovido pola nosa central ante o Consello Galego de Relacións Laborais como a mellor vía para solucionar o conflito na xustiza e acadar un acordo satisfactorio despois de 3 meses de folga indefinida. A día de hoxe, de 3 sindicatos, hai días que non sabemos nada, dende que se desvincularon da folga, como Comisións, UGT e CESIF. Os outros 3 deciden suspender a folga a cambio de nada. Por todo o anterior e ante a inseguridade xurídica que supón o acordo do Comité de Folga de se interrumpir a folga sin co voto en contra da CIGA e a non constancia da comunicación oficial por parte deses 3 sindicatos desa interrupción, CIGA Xustiza non pode manter aos compañeros e compañeiras en folga polos prexuízos legais que lles puderan causar. A día de hoxe, só os delegados da CIGA estamos en folga. Nada máis, compañeros e compañeras. Este é o relato dunha loita que vai facer historia no sindicalismo de administración pública e que vai rematar dunha forma que non debería rematar, porque as traballadoras e traballadores deron todo nela e foron traizoados por uns mal chamados representantes dos traballadores. Reitero as gracias en nome de todos e todas as traballadoras da Xustiza Galega e polo voso apoio e solidariedade. Viva a CIGA!